Desde o Bloque Nacionalista Galego instamos ao Goberno Municipal de Abel Caballero a aplicar xa medidas preventivas para reducir o consumo de auga diante da evolución climatolóxica das últimas semanas e da situación que atravesan os encoros de Zamáns e de Eiras. Se ben ambos os embalses teñen arestora un 80% da súa capacidade, resulta preocupante a evolución en Eiras, que é o embalse principal para a nosa cidade, xa que ten un nivel de auga case un 20% inferior ao que se registraba nesta mesma altura de ano en 2024 e sitúase 10 puntos por debaixo da media da última década. De feito, se observamos a curva de capacidade de Eiras, podemos comprobar como este ano 2025 comezou a perder auga 5 semanas antes do que o fixo en 2024 e un mes antes en relación a 2023. Nesta situación, e sen apenas previsión de choivas nos vindeiros 15 días nos que se poderían manter as altas temperaturas, desde o BNG creemos que é necesario anticipar medidas preventivas e por iso demandamos ao Goberno de Abel Caballero que aplique restriccións no regadío das zonas de xardinamento público, no funcionamento das fontes ornamentais da nosa cidade, que malia seren na súa inmensa maioría de circuito fechado non son de consumo cero e desde logo que se evite seguir baldeando as rúas con auga potável. Para alén destas decisións, no inmediato, desde o Bloque temos que reiterar a necesidade de abordar un cambio no modelo de xestión da auga que aposte na racionalidade e a sustentabilidade, despregando un plan que inclúa unha auditoría integral da rede de suministro para minimizar a perda de auga en fugas. Non podemos seguir perdendo auga por tubaxes obsoletas, nin seguir baldeando as rúas de Vigo con auga de beber. A auga é un ben esencial e escaso que debemos xestionar con responsabilidade e facendo prevalecer o interese público. En este contexto, a prevención é o máis responsável.